Grabando. Que tal, camariñas? Como estades nestes días tan atípicos? Son Bernardo Montaña. Quería dirixirme a todas vos e a todos vos para transmitirvos, pois, a miña pequena mensaxe de ánimo e de fortaleza nestes días, pois, como dicimos, pois, os que non estamos afeitos nunha Semana Santa normal. Dende que comezou aquí Galicia, alá polo ano 2014, teño que dicir que non perdimos ningunha das citas cada Semana Santa da Mostra do Encaixe e sempre nos recibistes cos brazos ben abertos, palilleiras, palilleiros, visitantes, veciños, todo. Sempre é un placer visitar a vosa fermosa vila, pero, como estamos a dicir estes días, estamos xuntos nisto, non queda máis que manter a calma, coidarnos sobre todo, en canto se poida organizar algunha desas actividades paralelas que estamos desexando xa contemplar e ser partícipes e preparar xa con forza a edición do ano 2021 que de seguro non imos perder. Estamos con vos, estou con vos, todo o ánimo do mundo, arriba a Mostra do Encaixe, sempre, e arriba, camariñas, sempre. Picos para todas e todos. Lembrade, estamos xuntos nisto, unha aperta dende o corazón para todos, camariñas.